A Deputación de Pontevedra e o Concello de Vilagarcía continuarán colaborando o vindeiro ano en novos proxectos para mellorar a capital do Salnés. Así o anunciou a presidenta da Deputación de Pontevedra na inauguración da humanizada Rúa Camilo José Cela. A través do Plan Concellos, a Deputación destinará preto de 2,4 millóns de euros a Vilagarcía. Vai a recibir a través do Plan Concellos, que oímos a facer plurianual 22-23, 2.392.420 euros. Van a poder usar toda a liña, toda a inversión do Plan Concellos 22 e todo o da liña 1 do 23. Por lo tanto, van a poder ter unha inversión dun 72,5% máis que en 2021. A esa cantidade hai que engadir os 1,2 millóns de euros da participación da Deputación de Pontevedra no proxecto da nova biblioteca de Vilagarcía a través do Plan Reacpon. Vilagarcía presentou un proxecto moi potente para o Reacpon de unha dotación dunha nova biblioteca e tamén van a recibir eses recursos. A Deputación vai financiar o 70% do custe de esa nova biblioteca, que vai a ser unha chega de 1.237.629. Con estas axudas, Deputación e Concello buscarán continuar coas melloras das rúas de Vilagarcía onde os peóns sexan os protagonistas. Melloras como a da inaugurada peonalización da Rúa Camilo José Cela, unha obra que, segundo o alcalde, aumentará a comodidade e seguridade da veciñanza e repercutirá económicamente nos locais da zona. En maio de 2019 nos achegamos ali e dixemos que se gañábamos as eleccións íbamos a cometer obras neste barrio de humanización porque era necesario, porque este barrio do Piñeiriño era coñecido como as pistas, porque todo eran estradas que rodeaban os edificios e que tiñamos que conseguir espacios, recuperar espacios públicos, o dixo moi ben a presidenta, para as persoas maiores, para os nenos e nenas, e por suposto que tamén para o comercio, porque isto tamén xera actividade comercial. A obra do Piñeiriño complementanse con beirarrúas máis amplas e aparcadoiros disuasorios. Dende o Concello anunciaron que as melloras continuarán nos vindeiros anos. Pola súa parte, a Deputación adiantou que aprobarán os orzamentos o antes posible para que os concellos xa poidan realizar os seus proxectos dende o principio de ano.